Bos días, estamos nunha nova entrega de A Conversa hoxe con Miguel Anxo Fernambello Poeta, editor, pero sobre todo nestes días eh, Candidato eh, por en Marea a diputado nas Cortes de Madrid Bo día, Miguel Anxo Moi bo día, Moi bo día. Eh, vostede sempre foi moi activo a nivel, a nivel político, pero sempre, pois, dende a tranquilidade que pode dar a, a militancia, non? Pero agora dá un paseño máis e eh, preséntase, pois, eh, como candidato ao Congreso, como cabeza de lista neste caso, non? Por en marea, como xa dixo Eloi. Como foi? Contenos a súa nominación eh, neste caso, ademais, eh, pola provincia de Lugo. Ben, realmente... Eu non son un político profesional, non son un político, digamos, a uso eu son un cidadán que eh, se compromete na política activa porque fun reclamado cordialmente, fun presionado cordialmente, digámoslo así, por, por moitas persoas, por persoas que están nas organizacións políticas que, que conforman en Marea, eh, e, e un, un consenso, houve unha unanimidade, eh, despois houve a unha lista consensuada que foi sometida a un modelo de primarias con censo de inscritos e que foi aprobada por unha maioría pois abrumadora. E ese feito, ese feito foi o que me o que me convenceu finalmente, eh? Eu era membro da do encontro galego eh da plataforma galega Encontro Cidadán eh por unha marea galega. Era membro da coordinadora dimitín para dedicarme aos meus labores eh, profesionais porque eh, pois hai moitas viaxes que un realiza eh, e días despois pois sentínme obrigado por un eh, por unha responsabilidade cívica eh, sentínme obrigado a dar este paso na política activa e agora si sí xa convencido con toda a forza, con toda a responsabilidade e eh, con toda a ilusión Segundas enquisas, a vostede eh, por primeira vez é posible que teñamos un representante nacionalista pola provincia de Lugo. Eh, a parte das enquisas que están dicindo eso, usted garda esa impresión de que si sí, o que co, co público co, que está vendo día a día nos mítines e nas reunións. Eh, os mítines de Marea na provincia de Lugo levamos máis de 2.500 km percorridos, son mítines, eh, son encontros coa xente eh, que denotan que hai unha grande receptividade ao noso programa, a, a nosa palabra política é así proxectada en forma de diálogo e en forma de encontro coas persoas. Eh, e, todo iso indica esa receptividade e esa e esa eh, pois esa irmandade que se, que se crea en cada, en cada lugar, en cada encontro, en cada meeting, eh, da mesma maneira que eu, persoalmente, paseando polas rúas de Lugo, nos bares son interpelados pola xente de forma cordial e, e moi agarimosa en fin, pois fai, fai que todo iso sumado ás análisis eh, pois creo que sí é posible que, que en Lugo en Marea obtenha un deputado no Congreso e que isto varíe esa correlación de forzas e, existente na provincia de Lugo e que a esquerda esa esquerda nacionalista e internacionalista esa gran coalición pois poida eh, levar ao congreso ao Congreso dos deputados pode levar a voz da xente dunha gran maioría social a voz do pobo a voz da cidadanía Dicía vostede que a xente lle está transmitindo ese, ese cariño. Que, que outras sensacións se están notando nestes días de, de campaña coa xente? E ao mesmo tempo, tamén, que lle están pedindo? Porque, evidentemente, é unha cuestión de, de dar e de recibir, non? As sensacións son diversas. É unha experiencia eh, casi límite, e ¿no? sobre todo para unha persoa como a min que non procede do mundo da política. Eu nunca tive ningún cargo político anteriormente. Eh, como dicía, son un cidadán comprometido eh, na, na vía dunha eh, política activa, dunha política de acción. Entón son sensacións eh, diversas, pero que, que concluen ou que se verifican eh, nun mesmo plano, que é o plano de eh, dialogar coa xente, de crer na inteligencia colectiva, de que a xente traslade tamén as súas preocupacións, e hoxe mesmo pola mañá, pois un señor na rúa, un señor de 63 anos, pois explicoume o seu caso do en eh, fin, das dos problemas económicos que el ten para manterse mensualmente pagar a súa casa, eh e eh, iso produce en min, que eh, produce eh unha reacción de eh de querer, de querer contribuir, porque eh, se, se, non estivese na miña mente, eh, na miña mente persoal, na miña mente política, pois un acto de contribución e de colaboración, de cooperación para resolver os problemas das persoas, pois non estaría aquí. Vamos a Lugo, falábamos antes de comenzar a, a, a entrevista que Lugo é unha cidade, unha cidade e unha, unha provincia que está con infraestructuras absolutamente obsoletas, mitad delas, só temos, eu sempre manteño unha cuestión, que temos a autovía a Madrid porque iba para Coruña, senón nin eso teríamos. Se, se acertar estar Lugo e Monforte, pois pues, xa non teríamos nin eso. Non temos tren de alta velocidade, non hai o da costa, Que propostas está pues, María para isto? Efectivamente, estou absolutamente de acordo. Lugo eh, é unha provincia esquecida, ainda que obviamente, obviamente hai melloras en infraestructuras, só faltaría, pero eh hai temas que son fulcrais e que en marea ten como eh, prioridade. Por exemplo, Lugo debe quedar unida a través dunha liña de alta velocidade eh, que sexa ademais que teña todos os mecanismos de seguridade impostos, eh? porque acabamos, ainda está recente, eh, e aí está a loita continua das vítimas do tren Albia eh, en Santiago. Eh, Unha liña, unha liña de alta velocidade de ave coa meseta é importantísimo para Lugo. Eh, do mesmo xeito que é importantísimo para Lugo o remate O proxecto e o remate do, dunha autostrada que unha lugo a través de Guitiriz eh, co aeroporto de Lavacoya. Eh, pero é que lugo eh, ten un gran potencial no que mm, toca ao turismo eh, cultural, ao turismo ecolóxico, aí temos o río Miño as terras do Miño a esa biosfera. Lugo ten unha serie de potencialidades. Eh, a muralla romana, que é a única do planeta eh, perimetral eh, nun estado de conservación eh, case perfecto, eh, posibilidades turísticas. Entón, temos que crear infraestructuras, non só para o sector servizos e para a, a mobilidade das persoas, senón para atraer atraer eh, un turismo de calidade que Lugo merece como cidade máis antiga de Galicia, unha cidade romana, unha cidade que ten un patrimonio de, de primeira calidade, un trazado urbano eh, que, que causa admiración á recuperación do, do Lugo histórico, do casco urbano histórico, un entorno natural e paisaxístico que hai que pôr en valor eh, nós tamén propomos a respecto do río Miño, por certo, eh, asumimos as reivindicacións que está a facer agora mesmo a plataforma SOS Río Miño, eh? esas obras que foron paralizadas e que volven a, a, a ser en, postas en actividade, esas obras no, no Río Miño co trazado dun dique, cando están agora mesmo as troitas a desobar eh, cando é unha, unha zona delicada, unha zona bioambiental eh, fundamental, pois nos queremos por tamén o río Miño en valor, hai que crear un museo do río Miño, como dicía Manuel María, o, eh, noso pai señor Miño, que é o río emblemático de Galicia, que pasa por Lugo, é unha, é unha riqueza, é unha riqueza de todas as luguesas e de todos os lugueses. Ben, pois se esos oito ou nove diputados que poderia haber en, en Madrid, eh, no caso de que Se máis ou menos as enquisas están aí, o Partido Popular eh, está claro que vai ser a forza máis votada, os outros tres partidos se poden eh, máis ou menos a nivel estatal quedar eh, quedar eh, máis ou menos tamén empatados os outros todos. <coughs> Usted eh votaría a favor de un goberno tripartito ou deixaría que gobernase o Partido Popular en minoría? Ben, primeiro, como dicimos, como dicía o meu avó Eh, decía, non hai que poñer o carro diante dos bois, non. Eh, en Marea vai, vai, se conformar no Congreso dos Diputados como un grupo parlamentar galego propio. Iso está eh, asinado, hai un compromiso eh, posto negro sobre branco en papel, eh, eh, todos os deputados e deputadas eh, comprometense, eh, nós tamén temos un mecanismo de rendición de contas, un mecanismo de transparencia, de transparencia no, no, plano, no plano ético, do compromiso ético. Entón, ese grupo vai se conformar. En Marea eh, ten unha alta capacidade de diálogo, de, de intercambio de ideas no plano dialéctico. De, é unha forza constructiva, é unha forma, unha forza eh, colaborativa e cooperativa. Imos, estudar os resultados, como se configura ese novo parlamento, porque hai outras forzas da esquerda, se se quere chamar así, periférica, en eh, Valencia, País Vasco, Cataluña, vai haber todo apunta a iso, unha gran emerxencia das nacionalidades e das eh, nacións que conforman o que nos denominamos Estado e plurinacional, e entón, unha vez iso estea concretado, eh porque hai partido, hai isto é un proceso aberto, pois nós eh organizalémonos como grupo parlamentar en relación con outros grupos eh sempre sempre eh pactando, sempre chegando a acordos, temos esa capacidade é un, forma parte do do noso ADN político, eh eh é sempre é algo que repetimos porque é así, é sempre en beneficio das persoas. Por fin a esta política de austericidio. Por fin aos recortes que lle afectan á sanidade. Acábase de coñecer unha cifra esta recente, unha cifra que mete medo. Eh van xa máis de 5000 mortos dos afectados pola hepatite C no estado español por falta de tratamento en todo este proceso. Máis de 5000 mortos. Acábase de facer pública esta cifra, son datos obxectivos e oficiais por iso, por iso é urgente, é un momento de urxencia E hai outro feito interesante, moi importante. Estamos no final dun ciclo político, eh? E aquí vai se producir, tense que producir ou ben un proceso constituinte, unha nova configuración do estado ou ben un gran debate que fixe eh, cal é o camiño a seguir na configuración dun estado que ten tensións internas e véxase Véxase o caso de Cataluña. Galicia foi un dos poucos territorios onde as forzas emerxentes e as forzas de esquerda se deron unido, non? Pode ser neste caso, nestas eleccións, Galicia un, un campo de probas para futuras experiencias a nivel español en as que pues, formacións como Podemos ou Esquerda Unida poidan, ao un final, confluir? Eu creo que sí. Eu creo que Galicia demostrou nos últimos anos, demostrou, Eh, eu antes se facía referencia a Nunca Mais no? que, que, que foi eh, una, eh, un movimento espontáneo e ao mesmo tempo un movimento de, da conciencia da conciencia dos galegos no sentido de que hai unha agresión ambiental hai un desleixo governamental e hai que actuar, hai que moverse porque foron os mariñeiros os que construíron os diques coas súas mans para que o petróleo para que o chapapote non entrase, por exemplo, nas zonas eh, das bateas, onde se está producindo que que é unha unha riqueza biolóxica impresionante nas nosas rías. Foron as persoas, foron os mariñeiros os que os que loitaron en instancia diante dun certo desleixo por parte do estado, non? Eh todos lembramos aquela aquelas palabras Eh, mentres o Chapapote estaba eh eh salferindo eh, mesmo o porto de Muxía, pois alguén falaba de los hilillos de plastilina, realmente, ou sea, eh Galicia é un laboratorio, un laboratorio de ideas políticas. Eh o propio eh, Pablo Iglesias recoñeceu a gran capacidade de visión e de organización que tivo en todo momento Xosé Manuel Beiras eh, cando se crea Alternativa Galega de Esquerda que foi unha operación que en poucos meses pasa de ter pasa de non existir a ter 200.000 votos e nove deputados no Parlamento de Galiza aquí está, aquí está acontecendo algo e creo que Galicia en xeral e Lugo o que lle afecta a Lugo en particular eh, poden eh, ser protagonistas dun cambio histórico Ben, pois non temos tempo para máis eh, Agradecerlle a Miguel Anxo Fernán Bello eh, Candidato por en Marea ao Congreso dos Deputados E desecharlle sorte o día domingo Moitísimas gracias, un gran placer estar aquí Moi ben, pois emplazámolos a un novo programa de A Conversa Mañán a unha e media da tarde Deica logo.